Jefe. Jefe. Tempo y morbello. Tempo y morbello. Chega outro dos momentos importantes desta velada a interpretación dunha preciosa muñeira nada menos que de 1930 para a orquestina coruñesa. Obra probablemente foi estreada na época por esa formación que chegou a existir, pero con toda seguridade non se volveu interpretar dende aquela. Foi atopada no arquivo persoal dun bello gaiteiro da cidade xa falecido. Aquí está a muñeira para a orquestina coruñesa.